A Xunta e o sector acordan subir ata o 50% o aforo dos locais hostaleiros a partir do vindeiro luns. A decisión, que xa foi avanzada o pasado domingo polo presidente do Goberno galego, concretouse na reunión que hubo entre representantes sectoriais e o conselleiro de Cultura e Turismo, Román Rodríguez, e se aprobará esta fin de semana. O acordo chega despois de que o Goberno central autorizara ás comunidades en fase 2 a ampliar o aforo máximo ao interior dos establecementos de restauración do 40 ao 50%. Durante o encontro, realizouse un seguimento do proceso de apertura e das expectativas de cara á tempada estival, nas que xa se están rexistrando máis reservas que cancelacións de aloxamentos. Os hostaleiros solicitan ao Goberno que revise o criterio do aforo porque o consideran insuficiente e que o criterio debería ser a distancia de seguridade, tal e como sucede noutros países como Alemania. Estivemos no hotel restaurante Pituxo do Carballiño. O seu dono fálanos de que a clientela é escasa, pero está contento de poder volver a vela. Abrió de nuevo las instalaciones, empezamos primero con la terraza, después seguidamente con las habitaciones sin comidas y ahora ya esta semana empezamos con las comidas, la gente que, y bueno, va tirando la cosa. No es mucho negocio, pero bueno, por lo menos hablas con la gente y con los amigos conocidos. Bueno, bien, bien, gracias a Dios, nosotros aquí no tuvimos altercado ninguno, la gente se porta bien, sí, tenemos los geles para desinfectar fuera y dentro, y de momento no tenemos ninguna, al contrario, todos son ayudas y todo lo bien. Y la gente encantada de que Pituxo vuelva a estar abierto.